Este libro trataba sobre os misterios da Biblia que levan miles de anos sen resolver. Este libro di que a parte máis misteriosa é a Xénese, na que se fai referencia a Deus como nós. A misteriosa palabra da Xénese, nós. Cando Deus Pai creou o home, non dixo, faga eu o home, senón que dixo, fagamos o home. Despois dixo Deus, fagamos o home á nosa imaxe e á nosa semellanza. Deus é un, o Pai. Entón, por que se describe a Deus como nós na Biblia? O misterio sobre o Creador comeza en Xénese capítulo 1, versículo 1. O principio creou Deus o ceo e a terra. Na Torá, o texto orixinal da Biblia, está escrito como Elohim, que significa deuses. Isto significa que o Creador non é só Deus Pai. Elohim significa deuses como a forma plural de Elo Eloá, que indica Deus en singular. Na Biblia, Deus aparece rexistrado como deuses máis de 2500 veces. Isto demostra que debe haber outro Deus, non só Deus Pai. O varón e a femia foron creados á imaxe de Deus. E creou Deus o home á súa imaxe, creouno á imaxe de Deus, creouno varón e femia. O home foi creado á imaxe de Deus Pai. A muller foi creada á imaxe de Deus Nai. Elohim o Creador é Deus Pai e Deus Nai. Está profetizado que Deus aparecerá nos últimos días. Na era do Fillo, Deus apareceu como Xesús. Na era do Espírito Santo, en que forma aparecerá Deus para salvar a humanidade. Nesta era, Elohim, Deus Pai e Deus Nai virán en carne e oso para salvar a humanidade. O Espírito e a esposa din, ven. Quen escoita que diga, ven. Quen teña sede, que veña. O que queira, que colla de balde auga da vida.